comeza este pleno extraordinario co seguinte orden do día, que é a aprobación do plus adicional 4/2025. Proposta de alcaldía. Primeiro punto, participar na primeira fase do Plan Provincial de Cooperación as obras e servicios de competencia municipal, plus adicional 4/2025 da Diputación Provincial da Coruña, cusas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade e solicitar a aplicación da chega provincial asignada ao xeito que se indica a continuación. Gastos correntes 2025 213.780,07. Autorizar a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal da Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social, nos que se acredite que o Concello está corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. En terceiro lugar, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondiente expediente. Tiene a palabra, sí. Miren, varias cousas. Primeiro, a cantidad, temos que integrar de todo o que nos corresponde esta cuarta. E vai todo a gasto corrente, porque vemos que hai dúas fases, pero métese todo neste. Todo a gasto corrente, sí. Vai todo a gasto corrente. Vale, con respecto aos gastos correntes, claro que non van reducir tampouco nada a guerra. Vamos a fazer así. A idea é meter todo a gasto corrente. Pero bueno. Bueno, eu con este tema do gasto corrente, xa lle dixo máis dunha vez que, non sei, a mí isto que me parecer un pouco extraño o problema que teñen que a xestión do gasto. Creo que se está destinando moito a gasto corrente, este é significativo de que non hai control sobre o gasto. Eu entendo que sí que hai cousas nas que hai que gastar, pero tamén hai que ter un control sobre isto. Eu a tasa de unha línea de crédito de 400.000 euros ou destino outra vez a gasto corrente. Non, pero non se usou. Non afirmamos. Xa, pero é significativo de que hai unha circunstancia aí, algo que non funciona adecuadamente. Temos os gastos moi elevados en a recollida de residuos. Sobre a recollida que nos cobran moito, non é que son gastos, pero cobran demasiado. Vale, sobre a recollida de residuos, tiñamos entendido que isto, por exemplo, deixo que meten os gastos a recollida de residuos, na estimación de ingresos, a parte que achega o Concello, perdón, a parte que achegan os usuarios son 117.000 euros, eu tiña entendido que agora había que trasladar o 100%. É unha grande maravilla. Pero este ano ainda se pode. Todavía sí, pero bueno, nos vamos a tratar, lógicamente, de mirar de ir ao máis económico, porque están grabando os nosos vecinos con algo que nos están imponiendo. No, claro, pero eu vexo que non estamos de acordo nisso. Eu vexo que por hora o Concello ainda aporta unha parte. Unha parte moi importante. E quería preguntar, son os plazos que manexen para o que vemos hai que trasladar ao 100%. Sí, bueno, os plazos están aí, pero bueno, estamos baraxando aguantar o que podamos para intentar abaratar o máis posible o costo, que é o que nos estamos negociando. Bueno, pero o coste tamén é claro, outra cousa ustedes están negociando para agora tamén en teoría a FCC tamén termina agora e buscar unha alternativa ou como se vai facer. Estás negociando eso, pero son dos... Pero bueno, a reducción dos costes é unha cousa e o traslado das cuotas aos usuarios é outra. Sí, pero bueno, non é mesmo trasladarlle. Eso evidentemente. Trasladar semejante cantidad que é elevado, porque por encima vai ser multiplicar. Como costa unha cousa, porque pola suba que hai. Vale, iso vai a suba. Estamos falando de poñer. Bueno, porque tampouco se actualizaron máis as cuotas durante moito tempo. Chegaron os recibos da contribución, por ahora sí. Que sí, que estamos de acordo, pero que non estamos de acordo que tampouco donde nos estamos, donde nos meteron, seguimos aí. Non é fácil salirse así a correr. Pero bueno, vamos a nosa idea é mirar de poñer o costo máis económico na medida do posible. Que vamos a intentar aí, e iso estamos mirando, barexando. Por iso, precisamente, miramos a línea esa que falou antes, intentar se hai que poñer só de unha forma para abaratar máis, vámonos mirar, vámonos barexando por aí. Económicamente va a ser máis económico. Sí, pero só falaremos no seu día. Sí, non é un tema que para generalizar. Sí, bueno, máis de porcentaxe. Os líos que está vendo en Cangas e por aí, desa forma. Sí, está vendo moito follón. As súas son unha directiva que cumplir. As súas son moi... podías fazer de outra maneira, pero bueno, digamos que nós temos que cumplir a lei. Sí. Vale, máis. Vexo que destinan
a recollida, os gastos que ponen aquí no informe de intervención son a recollida domiciliaria de iso e o meado público. Bueno, hai que meter en gasto corrente algo, é unha forma máis de eso. Por un lado, hai outras cousas máis de gasto corrente, pero non metes eso. Xa, pero isto xa o meteron no informe de judicial. Sí, pero precisamente se mete para... Entendo que se o meteron no pos inicial, No, pero nos metemos en gasto corrente, pero agora ven outro post adicional, que este é os plus, e este é o que vamos a meter tamén en gasto pero xa o corrente. meteron antes. Non, pero non duplicamos, non se duplica, ponse máis, hai máis recollida de lixo, máis... No, máis... pues No, a mesma as cantidad. cantidades son as mismas. Bueno, As cantidades son as mismas. No informe de intervención que lo teño aquí, que de pos pero sería o inicial, informe anterior, pero bueno, é para dedicar ao mismo, se antes nos famos vos xa, pero aquí aplicas ao igual. que a base, as bases establecen no punto 15.4 que os gastos correntes que se podrá destinar este pos engadido a gasto corrente, pero non se pode financiar gastos que xa se meteron en gastos correntes no pos inicial no 2025, é dicir, hai un cumprimento das bases, non fan eso. Sí, sí. Bueno, sí. Claro, eu por eso pensei, si pon aí no punto Ese é o 14. No, xa. Aquí está punto 14. Eu pensei que iba a vir a interventora porque lle iba a preguntar isto, que se isto chamou moita atención. Non pero... E que segundo a base, se o gasto corrente está referenciado no pos 2025, no inicial, non pode vir aquí, aínda que evidentemente os cartos de gasto corrente que se solicitaron no primeiro pos non cubrían os gastos correntes totales, que meteuse, Sí, era 1 millón de euros. Sí, pero non sei. Claro, ahora duplícanse porque o concepto son os Pero mesmos. pode ser que non se ejecutara iso, No, que se pero meter pode ser. despois. E meterán en outra cousa, porque non ten nada que ver. Poden non meter o que é Pero gasto entón corrente, non hai sabe. ou hai unha cantidad superior. Non, como non unha cantidad superior, por iso convén o informe de intervención. No, pero é que pon claro, mira, Sí, é que pon clarísimo. No, pero pon aquí, o informe de intervención, sobre de gastos correntes por ese exercicio 2025, de acordo co elixido das bases tal cual, como aquí, e lógicamente de Valleca firma isto, o cual nos vamos a adherir a isto. xa, pero eu entendo que aquí está incumplido. Que pon claramente, na primeira fase implicará o financiamento dos gastos correntes dos concellos do exercicio 2025 distintos dos financiados con cargo ao POS Plus 2025, que xa se solicitaron. Pero son Aquí temos un informe de intervención que xa esta xa, cantidad aparece duplicada. Claro, este é o do primeiro pos, Claro, pero o de febreiro. sí, pero eles, lógicamente, ao mellor, non se ejecutou eso, ejecutase. Pois non se meteu outro. Eu creo E metes que... isto porque se pagou outro. Non sei, igual estamos nos errados, pero Claro. creo que se está incumplindo as bases. No. É que vai ter que corregir. Ao tenor literal, Pero sí que supoñendo- se Igual está suplicamos incumplindo. exactamente o que vai pasar. Si non se fixo, porque como yo sei xa se pagou de outra forma, agora isto métese igual para cubrir eso, porque xa se arreglou de outra maneira, con gasto corrente noso. Entón, lógicamente, se mete isto, é nada máis. Non hai problema, non se duplica nada. Lógicamente, non se pode duplicar os gastos. É así. Pero que ustedes tampouco están justificando en calquera caso a que destinaron o POS-Plus 2025. Ustedes teñen aquí un informe de intervención de 2025 do POS-Plus 2025 no que incluen isto. Sí. Por isto está dicindo ou Ahora que simplemente... non se destinaron realmente a isto, pero que entonces, cando justificaron, No, como meteron? Pero claro, pero justifícase todo igual. Justifícase en obra, justifícase en gasto corrente. En obra non, estamos No, falando de gasto corrente. pero sí que claro, pero ahora este post-plus é adicional, é que se pode meter unha cousa ou outra, nos decidimos Sí, meter pero a non gasto pode meter corrente. en cousas que xa se gastou. No, pero non vai eso, vai Bueno, outra cousa bueno, distinta. nas bases. No, pero claro, non se fai eso, pero fai outra cousa, é dicir, págase outra cousa distinta, ou ainda que sea o mismo, pero que é outra cantidad. Mira, se usted meter aquí, non sei, por exemplo, No, está claro. a escola de música ou Sí, algo así, sí, eu que sei. Isto cumpliríase, pero que está metendo o mismo. Postos Pero de no, traballo, pero bueno, personal. claro. No, pero Eu creo que están cumplindo as bases. No, eu dixo claro. Pois eu O sea, non sei, oxalá non se equivoquemos. No, pero non creo que hai, en ese aspecto non hai. a non ser que corregir ou... Vale, pero non se non hai. Non é a primeira vez que di que non hai problema, pois sí que hai problema. Nunca houve, nós sempre fomos, sempre se avanzou. Bueno, o pos social da última vez era non corregir.
Para este non hai margen, o Venres acabou, creo. Claro, non, por iso. Es decir, non hai margen de Xa error. sei, non sei que non hai margen de error. Por iso. Bueno. Pues nada máis. Nos creemos que isto está mal. Nos Bueno. vamos a votar en contra porque consideramos que está mal e que están cumplindo as Claro, bases. claro. Bueno, pues nos. A futuro. Antes de marchar, iba a te propoñer antes, pero empezamos a falar, foi eu creo que era bo facer un minuto de silencio ou algo, polo tema hoxe fai un ano do